pendente desa pista, e tras a pista do Xabaril están en Bamio, en Vilagarcía. Aí estes animais estragaron por segunda vez unha leira con cepas de viño. Antonio, chama a atención que estes animais non se conforman con calquera uva, non? A verdade é que para mí é moi curioso, é un misterio, compañeros. Como dicides, fixádevos, este é o terreo do veciño que aquí cultiva uva para tinto de Barrantes e fixádevos que está intacto. Por aquí non pasou un mísero Xabaril e agora, compañeiros, fixádevos como está o terreo do pobre Jaime, que ve como o veciño ten intacto e el ve que lle deixaron así cultivando mencía. Para min é un misterio, Jaime, por que o Xabaril che come todo a uva mencía e o veciño que cultiva Barrantes non vai a él? Eu que sei. Este terreno debe ser milagroso, porque... Debe ser bo, non? Milagroso. Quizáis algo sibaritas ou xabarís aquí en Vilagarcía. Sí, hai que vir armado por si acaso, porque este xabarís, se ves... Xa vexo que vas armado. Déixame preguntarche, porque antes me dicías, Jaime, que incluso se viron xabarís na ría comendo ameixas. Claro, van a ría abaixo e que está aí ao lado, aos lombos de Bamio, que está entre Cortegada e Bamio, e aí había ameixas, pero, claro, entre H's ou desas ameixas... Pero isto non é broma, non? O xabaril vai comer a ameixa. Vai comer a ameixa, come a ameixa, xa os viron comer a ameixa. Ameixa, mencía, é dicir, isto é, non? Sí. Michelin, prácticamente, Sí. Mira unha cousa, quero que me expliques, Jaime, claro, porque xa é a segunda vez que che pasa isto, non? Sí. Xa estás. No mes de julio pasou, despois mandin aquí o trator para que fresare e deixara todo igualado, que vou non mandar para a semana tamén a facer o mesmo historia, deixalo igualado, para que o terreno este en condicións. Eso foi no mes de julio. E agora outra vez. Foi no mes de julio, pero despois, no tempo da vendimia, viñeron e joderon as uvas Ti todas. canta uva tiñas aquí? Mira, proporción, o ano pasado 14 capachos, que equivalen aproximadamente a 14 rodas. Este ano tuven 4 solo. É dicir, comeron xas outras 10. O que? Bueno, sí, supuestamente tiña que haber 10 capachos máis, pero solo coñen 4. Mira unha cousiña, quero que me contes, porque claro, ti xa probaches con bastantes, con repelentes Sí. e a cosas, como por exemplo isto de aquí, ímolo ver, que vexan os compañeiros, ímonos xirar un pouco para favorecer aí ao noso compañeiro Diego. Isto é unha esponxa, isto é un repelente, que é isto? Unha esponxa que puñía gasoil, Botaslle gasoil, sí, para que pero lle prendes lume, non? Non, home, non. Vale. Pero para que diera un cheiro, entendes? Entonces, Iso espanta o xabaril, o cheiro do gasoil. vamos, A ti dixeronche que sí. claro, entonces eu, por probar, probamos. Aparte, tamén me habían aconsellado un produto de unha firma catalana que se chama ese produto que lle din, é un repelente a base de pis de lobo. Pis de lobo. Pis de lobo. E iso espanta o xabaril. A min venderon, costaba o cacharro 40 e pico. Para un momento, Jaime. Estás me dicindo que hai unha empresa en Cataluña que se encarga de embotellar pis de lobo e venderlo polo mundo de adiante. facer repelente. Pero aseado en pis de lobo. Poñía ali, pon eso. Pero eu tiño na casa para ler, eu ten ali o prospecto. Si, eu non estou mentindo. Hai que preguntarlle a Lolo Andrade, como funciona o pis de lobo, porque isto é unha... non sei, pode ser unha maravilla. Andrade pode saberlo, senón eu doulle o envase donde todavía conservo eso. Déixame preguntarche, que estamos quedando sin tempo, a ti que che parece ver como mes tras mes o xabaril ven aquí ao teu terreo e ti miras para aí, para o do veciño, que cultiva uva de Barrantes e tal, e nada, e a él nada, e a ti non che deixa unha mísera uva, que che parece iso, Jaime? Que che digo, estamos sentenciados a resistir, porque non hai outra maneira. Debe ser boa a túa uva, compañeiros, imos deixar aquí a conexión, non sei se tedes algunha cousa, pero xa vedes que o xabaril aquí en Vilagarcía de Arousa come uva mencía, non toca o tinto de Barrantes, e ameixa, que van a ría comer ameixa de carril. Pero sermos máis concretos, Cuidado, que aí non sei, que podes perceber... Os lombos de aquí de Bamio, os lombos de Umia. Teñen bo fociño, o xabaril. Os lombos de Ulla, non de Umia, de Ulla. Que Ulla desemboca aquí, hai uns lombos entre Bamio e a isla de Cortegada, e viron os xabarís como cruzaban nadando hacia a isla de Cortegada. Iso é unha pasada, Come mellor o xabaril aquí en Vilagarcía de Arousa que Juan Fuentes. Iso non o vides, Antonio. Bicos. Un pequeño aperta para Jaime, que dende logo que o leva con humor. E estaba dicindo a Marcos, dixo, con pis de lobo, que quería botar o xabaril fora. Falamos de porcos bravos, pero para bravo o